Nerea Barros grabou en Ribeira parte da súa primeira longametraxe. Castiñeiras aparecerá na cinta que conta cunha subvención á produción da Xunta. A comarca do Barbanza volverá a protagonizar unha película. A Praia de Castiñeiras albergou esta mañá parte da rodaxe da primeira longometraxe da actriz e directora galega Nerea Barros. Non será o único punto da contorna que apareza no filme, xa que O da miña nai terá ambientación en diferentes localizacións do Barbanza. Estas 2 semanas rodouse a parte máis complexa a nivel produción. Pero realmente esta película rodouse dende xa hai 1 ano e medio, casi 2, que comezamos unha experimentación e unha rodaxe coa miña directora de foto Ana Albi e eu e unha equipa reducida que fomos facendo parte desta rodaxe. Levamos pois máis ou menos como 1 mes e algo rodando, máis estas 2 semanas que rematan mañá. A rodaxe é entre Santiago e Ribeira, entre o Eixo e Castiñeiras, Saguiño, Ribeira, que é onde eu me criei. A película titúlase O da miña nai e, como indicou Barros, é unha oda á súa nai. Un reflexo do que a miña nai me deixa, o seu legado, a través do duelo de perder o meu pai, pero realmente falamos esta pequena complexidade máis íntima lévanos a contar e a falar sobre a base da tradición galega que un pouco todas estas estas labores, estas artesáns, esta xente do campo, os pescadores, as mariscadoras da Ría de Arousa. Traballos que converteron a costa galega e a Ría de Arousa no que son na actualidade, polo que a película é tamén unha homenaxe ás mulleres e aos homes que fixeron posible esta Galicia. Quería facer un agradecemento moi especial ao Concello de Ribeira, que fixo que esta filmaxe puidera ser posible en todas as localizacións maravillosas nas que estamos, e sin eles sería imposible, porque nos ofreceron absolutamente todo para que nos fora sinxelo estar aquí. A obra está coproducida pola coruñesa Aceitun Films e a madrileña Cólera Films baixo a dirección de Nerea Barros. Estivemos rodando 2 semanas, a parte máis grande, máis importante da rodaxe eran estas 2 semanas que rematarán mañá. Nesta semana e tamén o venres da semana pasada estivemos aquí na zona Barbanza, sobre todo aquí entre Castiñeiras e Aguiño. Hoxe temos unha xornada importante de rodaxe, parece que o tempo nos acompaña. Despois de varias xornadas de traballo no lugar, sinala que está a ser un placer poder rodar nestas paraxes. Estando coa xente que colaborou en todo momento, estamos a tratar de facer o mellor filme posible. Esperemos que para o ano que ven haxa novas positivas sobre o filme e que a xente de aquí tamén que nos acompañou con tanta xenerosidade poida velo e esperemos que disfrutalo. Esta película, que se desenvolve nunha linguaxe híbrida entre a ficción e o documental cun fondo autobiográfico, conta cunha subvención de 120.000 euros da Xunta, enmarcada na convocatoria á produción e coproducción audiovisual do 2025. É un placer visitar unha rodaxe máis audiovisual que se está a desenvolver en Galicia. O sector audiovisual galego está nun gran momento. Temos a sorte de contar con magníficos profesionais que están levando o noso sector, a nosa cultura a todas as partes do mundo, e neste caso un proxecto de Aceitun coa dirección ao protagonismo tamén de Nerea, pois é un orgullo no que desde a Xunta de Galicia estamos encantados de participar e, por suposto, vimos ver o traballo que están realizando, apoialos e a seguir traballando a prol do audiovisual galego. O da miña nai está rodada en galego e en castelán.